Estes son os viños da adega Teixeiro Lemos, que gañaron este ano na Feira do Viño de Chantada. Dende logo que foron os grandes protagonistas desta edición, xa que se levaron nada máis e nada menos que 3 premios. O primeiro en barrica, o primeiro en tintos e o terceiro en brancos. Hoxe achegámonos ata a adega situada na Sariña. Aínda que xa os probamos na feira, tivemos a ocasión de facelo de novo. En unha paraxe tan fermosa como esta, dende logo que prestan moito máis. O responsable da adega, razóns non lle faltan, non esconde a súa ledicia á hora de falar dos premios recibidos. Levaban 2 anos sen ir á feira, pero retornaron con forza. Non hai moito máis que pedir, pero, bueno, aparte dos premios, pois, pon a adega a satisfacción é de que a xente que toma o viño, pois, lle guste, que ano tras ano, pois, cho siga bebendo. Lóxicamente, despois, cando che reconocen o traballo que faz con un premio, pois estás a gusto. Este ano sí que foi verdad, foi demasiado, 2 primeiros e un terceiro, está moi ben para a bodega. Este viño, ademais, é especial, xa que se trata dun ecolóxico, o primeiro de Galicia. A pioneira foi a nai de Camilo, e despois de moitos anos, esta adega mantense con moito traballo e esforzo, algo que exixe a agricultura ecolóxica. A produción da uva ecolóxica na viña, pois, bueno, as viñas non admiten nin herbicidas. Se miras as viñas que están en ecolóxico todo por aí enfrente, pois ves que nestes momentos teñen unha cantidade de erva impresionante, mentre outras están empezando a amarellar ca herbicida. Nós non utilizamos herbicidas, desbrozamos, utilizamos abonos todos naturales, e despois o que nos sulfatos utilizamos todo sulfato de cobre, non se pode dar nin penetrante nin sistémicos. Desde o momento que produces a uva en ecolóxico, pois, a elaboración da uva para facer viño é idéntica a calquera outra, pero a diferencia é na produción da uva. Unha uva ecolóxica que só é acadar algo máis de graduación cos outros viños. Dependerá da zona, da época en que vindimies, bueno, do terreno en que a teñas, non? Si é verdade que estes viños tenden a ter un poquinho máis de graduación, porque, como che dixen, a produción pois suele ser a mitad de calquera outra cepa que este cultivada e convencional. Unha aposta que fai deste viño un produto exquisito, xa que se trata dun viño familiar e que xa ten cabida no mercado de distintos lugares do mundo. Nós, desde o primeiro momento, desde a poda hasta a vindimia, pois facémolo todo nós, todo en propiedades nosas, e, lóxicamente, pois ise vas levando as cousas como a ti che parece que vai a ser mellor o viño. Entonces, ese é o secreto de que nós non andamos mezclando uvas dunha parte da outra, senón que son todas desta zona, todas propiedades nosas, todas as producimos nosas, sabemos o que metemos na cuba. Camilo fai unha valoración desta colleita a que lle pon unha boa nota, aínda que non supere a do ano pasado. A cosecha 2012, pois, bueno, de feito, acaba de calificar o Consello Regulador de Ribeira Sacra, pero, baixo a miña opinión, é unha cosecha boa, aunque ao mellor eu considero que é un pelín máis mala que a 2011, pero non moito, están moi parexas. Pero quizás por o tempo, por moitas cousas, pois hai que darse conta que, por exemplo, hai variedades como nos blancos, a treixadura, que nós aquí o ano pasado prácticamente collemos un 20%, que se colle normalmente. Iso foi porque nos momentos da floración pois tuvo mal tempo e non houve. E iso ao largo de todo o proceso hasta a vindimia pois vai afectando. Eu, por o que vexo, o viño, pois, home, é moi bon, pero para min quizás un pelín inferior ao 2011. O 2011 foi unha cosecha moi boa. Tu sabes que sempre hai anos, uns mellores que outros, aunque aquí normalmente son todos bastante bons, pero o 2011 foi moi bon. Este, esperemos que cando seña embotellado, pois teña o mesmo éxito. Éxitos que con esta filosofía seguro que seguirán chegando. Camilo cree no que está facendo e, a pesar do traballo, non se queixa dos resultados. As cousas en Diego de Lemos, o que na adega, va moi ben, o máis malo son as viñas, porque ao tratarse dunha produción ecolóxico, pois é moi complicado, dá moito traballo, e claro, é bastante extensión, a produción que recolles é moito menor de calquera outra, e bueno, non é que seña unha cousa que dé moito, pero bueno, dá estas satisfaccións como a desta feira do viño. Deixamos a Sariña e vamos a Santiago de Arriba. Ali espéranos Óscar e a súa dona, que acadaron o primeiro premio en brancos nesta edición da Feira do Viño. Unha vez máis tamén o puidemos probar e dar fe da súa calidade. Esta adega familiar xa ten obtido moitos premios,
pero da Feira do Viño de Chantada sempre é especial. Pois sí, para ser unha bodega pequena para min é un gran orgullo. Bueno, como foi esta colleita? Porque o viño que presentaches pois é deste ano, non? Do 2012. Sí, é do 2012. Eu todos os anos non me queda ningún, dun ano para o outro. Entonces, tuve unha suerte de ganar o primeiro premio e a ver se podo seguir elaborando como elaborei este ano. As Covas é unha adega familiar, polo que o viño recibe un trato especial, xa que todo pasa polas mans dos seus donos. Sí, como é pequeniña, non che dá moito traballo, pero o viño para sacar calidad tens que cuidalo. Telo que cuidar moito, darlle os trasiegos cando hai que darllos, para que che críen uns aromas que, como por exemplo, ten este. Cantos anos levas dedicándote ao mundo do viño? Pois 32 ou 33 anos, desde que empezou a Feira do Viño. Óscar foi tamén un dos pioneiros da denominación Ribeira Sacra. El foi un dos que comezou traballando ao amparo desta denominación, un paso do que non está arrepentido. Non, a verdade é que non. Tuve anos moi bons, gracias a Dios, sempre o vendí moi ben. Agora, claro, as ventas baixaron moito porque non sei se é por economía, se por os puntos, xa non o sei, pero bueno, dentro do que cabe ainda a cousa non vai moi mal. Para obter uns bons resultados teñen que xuntarse varios factores. Ter a ribeira nun sitio que dé a graduación e logo despois a uva que veña sin vir podre nin que veña sana. Entonces, despois, na bodega, pois hai que ten moito traballo para poder sacar o viño como hai que sacalo. Ten moitísimo traballo porque cada pouco tens que estar cambiando. Logo, cando é para facer as monoláticas e todo eso é moi complicado. Porque eu, como, por exemplo, non teño equipo de frío, faiseme máis difícil. Dado está, porque dentro dos anos que levo eu, pois sempre fun collendo algo de algún premio por aí, na Osta, en Italia, nunha feira que houbera en Monforte, unha feira que houbera oficial, e, bueno, sempre estuve moi contento por ganar estes premios. A parte que estades nunha zona privilexiada, non, para facer viño. Sí. E despois eu teño unha ribeira que é moi boa, que a teño alá cerca de Belesar, e aquela é o que me fai que lle dá o corpo ao viño. Porque é unha ribeira que bota arriba cando o ano hai que a lima dura moi ben, e botache de 13 a 13,5 grados de alcohol. Entonces, despois, meterlle o de equipos que deches un viño con 12 ou 12 grados é pouco. Pois noraboa aos gañadores deste ano, entre os que tamén se atopan Condado de Sequeiras, que gañou o segundo en branco, Toalde e Quinta de Alvarado, segundo e terceiro respectivamente en tinto, e o segundo en barrica foi compartido entre Condado de Sequeiras e Sabatelios da de Caslareu.